Podes poner un pouco de música, Cris, mentras enchufamos isto. Los Rolling. Bueno, pois despois da mañá que foi moi intensa, a verdade é que foi un prazer, non, estar con todas e con todos. Pois vamos a continuar porque agora sí que é o momento para vos, para que vos expresedes nas mesas de debate que vamos a ter, pero antes, evidentemente, temos que saudar a Carmela Silva, que non fai falta que vos la presentemos, presidenta da Diputación de Pontevedra, e eu sempre digo que con Carmela coincidía sempre no puente aéreo. Cando íbamos, eras ti, creo que portavoz no Congreso, e eu era un mozo xoven que salía de Vila García e se iba para traballar a Madrid, e sempre coincidíamos no puente aéreo. E á volta aos xoves coincidíamos de volta. Entón, pois evidentemente teño unha relación persoal, fantástica con Carmela, é unha persoa super implicada cas mulleres, super implicada cos temas sociais, super implicada cas cousas cotidiás de todos os días, que lle pasan ás persoas en toda a provincia. Eu non sei que me pasa despois da COVID, pero certamente eu quero máis a xente que antes. O digo en serio, de verdad, crédeo. Me parece que os afectos importan moito, que as persoas teñen que ser o primeiro e as relacións que establecemos entre nós. Entón, claro, estar co Eduardo Abad, que coincidía con el na ponte aérea, pero eu sempre tive unha extraordinaria relación con UPTA, non? Sempre tive un diálogo e aprendín moito, ademais, non? Porque realmente creo que fan unha labor que é fundamental. Así que moitas gracias, Eduardo, polo traballo que realizades e moitas gracias por pensar que eu podía estar participando neste primeiro Foro Mar. E logo a Fátima Abal. Fátima Abal é unha desas mulleres que se non existiran eu as crearía e as inventaría, porque hai moita xente que se adica a política. Eu creo moito na política, creo que é o único instrumento que temos os seres humanos para transformar o mundo e para exixir os nosos dereitos. Pero hai políticas e políticas, hai políticos e políticos. Fátima é unha superpolítica. Eu a que lle chamo unha superpolítica? As persoas que, ademais de levar a cabo os proxectos que consideran que teñen que levar ali onde gobernan, é cercana, próxima, empática, entende a xente, a atende, escoita moito, e eu creo que eso é fundamental para unha representante pública. Así que eu quería facer aquí esta declaración de amor pública hacia Fátima Abal. Gracias. Voy a poner colorada. E os decía que me sinto moi orgullosa, non, de estar neste primeiro Foro Mar, porque aquí estánse dando cita tantas persoas que son tan representativas para dialogar sobre o mar e para poñer luz. Bueno, aquí de luz sabemos moito, porque neste Atlántico temos a mellor luz do mundo. E así tamén quero comenzar. Porque é certo que falar do mar é de falar da vida mesma, non? Creo que foros como este son imprescindibles.
e sobre todo centrados en moitas cuestións, pero en tres que para min son fundamentais, que son a sustentabilidade, os dereitos das traballadoras e dos traballadores do mar, que significan o recoñecemento que lle temos que facer toda a sociedade, pero particularmente as administracións públicas, que teñen que garantir esos dereitos para as traballadoras e os traballadores, e moi particularmente para os dereitos das mulleres, que son fundamentais, imprescindibles e que tanto aportan o sector mar-industria. Eu quero centrarme nestas tres cuestións. Claro, cando falamos do sector de mar, a mí non me gusta moito dar datos, porque cando damos datos se perde a veces o conceito, pero sí que algúns datos hai que dar para saber do que estamos a falar, non? Eu a primeira, non? E, claro, o sector do mar é un dos máis importantes de Galicia e aportan máis do 2% do PIB a nosa economía, non? E dá traballo directo e indirecto a máis de 100.000 persoas. E, claro, parece que son calqueira cifra, e non é calqueira cifra. Son cifras moi potentes que nos falan da importancia deste sector. Polo tanto, todo o mundo moi atentiño, que non falamos de calqueira actividade, falamos de unha importantísima actividade. O INE, nos últimos datos que actualizou no 2019, falaba de que 586.353 toneladas de peixe capturadas en España e que o 55% tiveron lugar en Galicia. E a metade da pesca fresca capturada en portos de titularidade estatal dase tamén na nosa comunidade. De feito, a pesca chega a nosa terra 10.228 millóns de euros anuais, e o que supón un valor engadido de bruto de 1.174 millóns de euros. Claro, son cifras que un incapaz de poñer na súa cabeza todos os euros un detrás de outro, non? Esta é a importancia do sector da pesca en Galicia e particularmente tamén na nosa provincia, non? Na nosa comunidade contamos con máis de 1 millar de empresas que traballan no sistema productivo do sector pesqueiro. E iso supón preto do 6% do total das empresas galegas. É moito, é moito. E, ademais, na súa maioría, cerca do 85%, igual que no resto dos sectores productivos, estamos a falar de PEMEs, non? De pequenas e medianas empresas. Por lo tanto, o mar trátase dun sector fundamental para Galicia e para a provincia de Pontevedra, para a economía galega e para a economía provincial. E eu, ademais, creo que ten un inmenso futuro. Creo que todavía ten moitas potencialidades que se poden desenvolver. Pero, claro, como todos os sectores productivos, tamén ten cuestións que temos que estar moi alerta para poder seguir garantindo este sector marindustria tan importante para Galicia e para a provincia de Pontevedra, non? E estamos a falar destas tres cuestións: sustentabilidade, igualdade e dereitos das traballadoras e dos traballadores. A min me gusta sempre coller frases de mulleres, porque as mulleres que intelixentes son, entenden a humanidade toda, non o digo en serio, hai unha oceanógrafa que eu leo moito, a sigo moita, que é Silvia Earle, que decía que sen agua non hai vida, e sen azul non hai verde. E ten moita razón, ten moita razón. De feito, a propia Organización de Nacións Unidas, na Axenda 2030, que é a axenda que todas as administracións temos obriga de poñer en marcha para poder manter a vida no planeta, plantexa varios obxectivos de desenvolvemento sostible que están vinculados, non, a todo o que ten que ver coa economía azul, coa economía centrada no mar, non? De feito, o Obxectivo de Desenvolvemento Sostible 13 de Acción polo Clima céntrase no cambio climático
e como está a afectar na subida do nivel do mar, ano tras ano, propoñendo, entre outras medidas para loitar contra este problema, apostar pola transición verde, polo crecemento sostible e inclusivo, pola economía verde, pola economía azul, por investir en solucións sostibles e por afrontar os riscos climáticos e impulsar a cooperación internacional que tanto afecta aos océanos e, polo tanto, a toda a actividade vinculada aos océanos e ao mar. Pero hai outro obxectivo de a ONU do Axenda 2030 o 14, que habla exclusivamente da vida submarina. E este obxectivo de desenvolvemento sostible, o 14, fala da importancia dos océanos para garantir a habitabilidade na Terra, xa que a chuvia, o clima, gran parte da nosa alimentación e mesmo o oxígeno, que é fundamental para a vida, que é o que respiramos, son proporcionados e regulados polo mar. Xa que é importante o mar, non? E a máis non podemos esquecer tampouco que os océanos son tamén aliados para loitar contra as enfermidades, non? Eu leía estes días, cando estaba preparando esta intervención, que a ONU sitúa o mar como aliado contra a COVID. Chamoume a atención, eu non o sabía, non? E contaban, e lín, que moitas bacterias que se atopan nas profundidades son as que estánse a empregar para levar a cabo probas rápidas para detectar a presencia do virus e incluso algunhas especies do mar estánse a tratar como base de medicamentos. E quería comenzar así, para que quede claro que cando falamos do océanos, cando falamos do mar, cando falamos de todo vinculado a este gran elemento de vida, estamos a falar de algo imprescindible para a humanidade. A humanidade creceu ao lado do mar e dependendo sempre do mar. E que imos a decir de nós? Das Rías Baixas, a provincia de Pontevedra, de Galicia, que somos fundamentalmente mar. Todo o bo que nos ten pasado ao longo da toda a historia das galegas e dos galegos na terra dependeu do mar. De feito, fai 2000 anos éramos o centro de dous mundos, o Mediterráneo e o Atlántico. E por qué? Porque a xente movíase a través do mar, facía o comercio a través do mar, alimentábase xa fai 2000 anos de aquelo que nos daba o mar. E, polo tanto, o mar é fundamental para nós e o temos que tomar moi en serio. E, sen embargo, o que está a acontecer? Pois que hai riscos, non? A contaminación, a acidificación dos océanos, que xeneran efectos moi adversos, non? E hai que actuar de forma inmediata. E xestionar cuidadosamente e protexer eses océanos que van a garantir un futuro sostible para todas e para todos. Traballemos ou non traballemos directamente do mar. Así que a mí me parece que este Foromar é un momento moi relevante para poñer en valor aos océanos, ao mar e a todo o traballo vinculado a este sector. É certo que este proceso de contaminación que estamos a vivir e de acidificación dos océanos, pois as persoas o temos que tomar moi en serio, temos moito que facer e temos moito que decir. E temos que implicarnos todas e todos, non? E traballar para reducir esa contaminación mariña. E tomarnos moi en serio o que están pasando cos vertidos. Outro día, na illa de Arousa, as mulleres do mar nos falaban, non? E tamén os homes das confrarías, non? Que nos decían, non pode ser que todavía a día de hoxe haxa vertidos incontrolables. E é certo, é intolerable. Hai que buscar solucións, hai que poñer recursos para evitalos e hai que facer as sancións que sexan necesarios para quen incumpra, non? Porque nos dan a todas e a todos, non soamente a todas e todos vos que traballades no mar, non? E claro, hai cifras que asustan, non? Dices, como é posible? Que 8 millóns de toneladas de plástico, que é equivalente a que vertamos un camión de liso cheo de plástico cada minuto. Cada minuto. É increíble, non?
o que pasa coas cabichas, o que pasa coas mascarillas, coas luvas. Outro día tamén nos decían na Illa de Arousa as mariscadoras que estaban tendo un montón de problemas, non? Que se atopaban con centos de mascarillas. E tú dices, pero como é posible que sexamos tan insensibles ao que é a nosa vida, non? E como estamos falando de sustentabilidade, eu quería falar desto porque é moi preocupante, non? Outra cuestión que tamén afecta a sustentabilidade, sin dúbida, é a sobrepesca, non? Lamentablemente, aínda existen no mundo técnicas pesqueiras sen control, pesca ilegal, pesca de arrastre, que converten os océanos en lugares sen vida e que aumentan a sobreexplotación. E, ademais, hai unha cuestión que a xente do mar do noso país, de España, de Galicia, da provincia de Pontevedra, veñen denunciando durante moito tempo. Non se pode exixir a unha parte do mundo que teñamos prácticas sostibles e permitir que noutros lugares sí que se permitan esas prácticas insostibles. Por tanto, todo isto temos que ter moi en conta e este é un foro, non?, para falar destas cuestións. Así que está claro que hai que fomentar a pesca sustentable, como tamén hai que apostar por impulsar a sustentabilidade ambiental nos portos, non? É preciso que se reduzca o impacto medioambiental dos portos, que aínda o teñen e moito, ben no seu proceso de construción, na optimización dos espacios de terra e de auga, na xestión que se fai deles, nas iniciativas derivadas das operacións portuarias ou tamén na aposta porque os combustibles sexan limpos e, polo tanto, para evitar a pegada de carbono que teñen, non? Pero xunto á sustentabilidade dos océanos, a evitar vertidos, a traballar para que estén nas mellores condicións, loitar contra a pesca irregular e a pesca ilegal, para facer que os portos realmente teñan prácticas sostibles, tamén o turismo, non? Que tamén ten que ser sostible. É certo que nós, nas Rías Baixas, temos un potencial turístico potentísimo, nós defendemos que o turismo ten que ser sostible, pero que o turismo non é o único sector económico, e que ten que ser compatible con outras actividades, particularmente coa actividade que se fai no mar. Tamén outro día, na illa, as mariscadoras solicitaban, non?, que se tomaran medidas, non?, para evitar que o turismo fora un elemento que dificultara o seu traballo e que moitas veces botara a perder o seu traballo. Por lo tanto, tamén temos que facer unha reflexión sobre estas cuestións, non? Así que hai que traballar moi seriamente pola sustentabilidade do mar, non? E precisamos de que a xestión que se faga sexa unha xestión responsable. Pero eu teño unha cousa clara, e é que a sostenibilidade non é posible, nunca o foi e non o vai a ser, se as mulleres non teñen capacidade para implicarse na toma de decisións. As mulleres sempre foron as garantes da sostenibilidade do mar. Eso xa o foron, por lo tanto, non vou a pedir que sexan, porque sempre o foron e o son. O que demando e exiso é que sexan consultadas, que teñan capacidade de decidir e que estén nos órganos de xestión, porque as mulleres teñen moi claro, porque sempre traballaron naqueles traballos do sector de mar vinculados a cuidar o mar. Quen mellor que as mariscadoras saben o importante que é ter un mar en boas condicións, pero quen mellor que elas? Por lo tanto, hai que falar do papel das mulleres no mar para garantir esta sostibilidade, non? E claro, eu cando analizo os datos da presencia das mulleres, pois me indigno bastante. Porque me parece tan pouco inteligente non contar coas mulleres. Primeiro, somos a metade do mundo. Non contar coa metade do mundo é desbotar o 50% do talento. A quen se lle ocurre? Hai estudios moi sesudos, que falan de que se
Se contara máis co talento, coa aportación das mulleres, se tivera máis en conta o seu traballo, o PIB aumentaría un 15%. Oiga, non é broma, Non é broma, por tanto, por unha cuestión de inteligencia colectiva. Pero logo, porque as mulleres teñen moito que aportar. Teñen moito que aportar. Porque coñecen moi ben os sectores onde sempre traballaron e, dende logo, sempre foron fundamentais e imprescindibles. No sector do mar, claro, cando vexo as cifras, digo, que isto, de verdad, a mí que alguén me explique. Porque explicación racional non hai, Non ten ningunha razón estes datos, non? As mulleres en España supoñen o 15% da afiliación ao réximen especial do mar. Eso sí, son máis dun tercio de toda a man de obra desta cadea marindustria. A mí que alguén me explique, porque este raciocinio non ten, Son maioría case aplastante no marisqueo a pé, onde en Galicia, das 3.792 persoas que traballan neste ámbito, o 72% son mulleres. 72%. Sendo o 63% nesta provincia, na nosa, en Pontevedra. Tamén son maioría redeiras, 87%. As empacadoras, 100%. Ou as que traballan en fábricas transformadoras e conserveiras, 70%. E que non vou a repetir as cifras, Son aplastantes. Sen embargo, vamos a falar das desigualdades. A porcentaxe de mulleres en órganos directivos, 23%. Recordades as outras cifras, non? 73, 100%, 64, 80... Pero, cando hai que dirixir, baixamos o 23%. É explicable isto? A mí pareceme que non. A Federación Galega de Confrarías conta só 2 mulleres no seu comité executivo, de 12 persoas que o integran, o 16%. Recordades as outras cifras? 70, 73, 100%, 80, 64... Aquí, 16%. Soamente 6 mulleres son patroas maiores e 16 vicepatroas nas 63 confrarías galegas que hai. E por dar outra cifra, mentres preto do 60% das persoas que traballan no Centro Oceanográfico de Vigo, é dicir, mulleres con unha altísima cualificación investigadora, sabedes cantas están en postos directivos? O 17%. Que significa isto? Que non solamente estamos infrarrepresentadas nos traballos a pé, ali, nos de que se traballa día a día, sino que tamén cando falamos a nivel de investigación, de ciencia, somos a maioría, pero logo, en dirixir, a aplastante minoría. E claro, estas cousas, nun foro mar como este, querido Eduardo, as temos que decir alto e claro, porque as cifras son aplastantes. E son realidades, non son inventos dunha muller tola que se lle dá por decir estas cousas, non, son datos estadísticos. Así que, con estes datos alarmantes, pois, hai que poñerlo enriba da mesa, porque estamos perdendo unha oportunidade, aparte de ser unha injusticia, non? Que non é tolerable, non? Porque aínda temos máis datos que poñen de manifesta a preocupante situación que viven as mulleres do mar. As redeiras son as únicas traballadoras do mar que non desfrutan de xubilación anticipada. Claro, isto, dices ti, a min que alguén me explique, tampouco entendo. As malas condicións laborais que padecen non invitan ao relevo xeneracional, porque a verdade son traballos ben duros, moi duros, non? Polo tanto, entre outras cousas, é preciso que teñan melloras, que se contemple a situación real, non? Para que poidan chegar á xubilación nunhas boas condicións físicas e tamén así animar as mozas a incorporarse á profesión. Porque claro, se non lles decimos a xente moza que van a traballar nunha profesión onde van a ter moitas dificultades e van a padecer moitas enfermedades propias da labor que realizan e que ademais non van a estar contempladas nas normas, van a dicir, pois xa me dedico a outra cousa, xa me dedico a outra cousa. Logo, claro, botaremos as mans á cabeza. Ai, que non temos redeiras. Pois xa sabe, para ter redeiras haberá que tomar decisións que permita que poida seguir habendo redeiras. Non desfrutan de xubilación anticipada,
Pero por riba se ven abocadas a un segundo traballo que se chama a economía mergullada, xa que os ingresos dependen das campañas e moitas veces descoñecen os ingresos que van recibir cada mes. E que decir das mariscadoras, que loitan pola subida do seu coeficiente reductor, que é do 0,10, e levan anos reclamando que esa compensación aumente ao 0,15. Aquí, públicamente, a min me dá igual que goberne, porque eu creo que na política hai que defender as causas xustas. Hai que modificar o coeficiente reductor. Eduardo deume unha boa noticia, me estou segura que o imos arreglar. Pero eu que quero que quede claro que a presidenta da Deputación de Pontevedra apoia taxativamente, contundentemente, con pasión e convicción que hai que dar cumplida resposta a esta demanda que non pode ser máis xusta. Tamén as mulleres do mar reclaman a súa participación en órganos de decisións no sector e os mesmos dereitos laborais, e que faltaría máis. É que, vamos, é que ni siquiera habería que falar destas cuestións. Como non vamos a ter os mesmos dereitos laborais? Por qué? Porque nacemos mulleres, de verdad. A min, de verdad, repito, alguén me ten que explicar todas estas cousas, non? Por lo tanto, as mulleres reclaman os mesmos dereitos laboradores que os dos homes traballadores do mar e hai que poñerse en marcha para conquerilos. Como sabedes, mayoritariamente falamos de autónomas que están supeditadas a temporais, mareas vermellas, a contaminación, e aínda que teñen tedes un seguro que cubre estas situacións, a lei obriga a que sexa confraría a que tramite a súa solicitude. Eu tamén creo que hai que falar destas cousas e melloralas. Reclamacións tamén outras importantes, como a que fan con problema das constantes invasións de algas. Outro día na illa falábamos que en 2019-20, eu botaba as mans a cabeza, tiveron que retirar da praia 2040 toneladas a man, e sen ser remuneradas, topándose a máis co problema de non saber onde metelas. Así que tamén creo que hai que buscar un mecanismo para eliminar, ver como eliminamos esas algas e valorizar o traballo que supón retiralas, porque claro, traballos gratuitos en pleno século XXI, pois a mí me parece que non é moi avanzado. As mulleres do mar, quero nomear a Rita Míguez, pero podería nomear a dúcias delas, están a reivindicar a valía das mulleres do mar. E eu estou tan orgullosa das mulleres que levan moito tempo levantando a voz, pero que últimamente teñen unha voz potente, casi diaria, non, reclamando os dereitos, e eu síntome orgullosísima de mulleres así, moi orgullosa. E vos quero dar as gracias a todas as que pelexades para que rematen dunha vez todas as desigualdades que durante séculos se enraizaron no mundo da pesca do mar e que agora, ademais, reclaman unha presencia activa nos órganos de decisión. Canto mellorarían as cousas se tamén elas puderan estar. Eles e elas, elas e eles, todo melloraría moitísimo. Tamén as mulleres están a reclamar e a alzar a voz para que se modifique o réxime especial de traballadoras e traballadores do mar, para que se lle recoñezan doezas asociadas ás súas profesións, non? Que se recoñeza como enfermedade profesional e non como enfermedade común, porque certamente non son enfermedades común, son enfermedades claramente profesionais. É certo que no 2019 deuse un paso cara adiante, se recoñeceron un catálogo na Seguridade Social de doencias propias que non vou aquí a relatar porque as coñecedes vos mellor que ninguén, e é certo que eso se fixo, pero non é menos certo que hai que seguir avanzando, non? Moitas das cousas que se están a conquerir, as mulleres están a levantar a voz para solicitar, é dicir, verdadeiras guerreiras, non? O sea, que as mulleres presionan, as mulleres loitan, as mulleres están a facer un esforzo enorme para que se recoñezan dereitos que, se naceran homes, xa estarían recoñecidos. Eso é así tamén. Por lo tanto, eu quero, de novo, non me vou a cansar de decilo,
dar as gracias ao traballo das mulleres que están a dar moitos pasos, non, no mar. Esa mesma semana coñecía eu tamén un informe de Fundamar que xunto a Funpromar impulsa moitos proxectos entre 8 sereas que a Deputación traballamos para poñer en marcha. En ese informe se propoñían medidas para axudar a integración da perspectiva de xénero nos barcos pesqueiros en Galicia, non? E tamén para que se promoveran a eliminación dos factores de desigualdade. Eran medidas e recomendacións que falaban de impulsar con campañas de sensibilización para lograr cambios de mentalidade, centrarse en poñer en valor o traballo da muller na pesca extractiva, normalizar a súa presencia, visibilizalas, recoñecer o seu traballo, reivindicando o papel que teñen nestas profesións. Tamén implantando pautas para integrar a perspectiva de xénero na xestión da prevención de riscos laborais nos barcos, integrar na información e formación o enfoque de xénero, deseñar os postos, equipamento, mobiliario nos busques de pescas, adaptado ás características da persoa traballadora, sexa home ou sexa muller, pero ter en conta estas cuestións, mellorar o contido do botiquín, porque é certo, as mulleres precisamos de outras cousas. E teñen que estar tamén en todo o que ten que ver coa sanidade, o que as mulleres particularmente precisan, incluir novos medicamentos dirixidos á tripulación femenina, a adaptar a estrutura dos aloxamentos e instalacións sanitarios dos busques pesqueiros para lograr a intimidade das persoas traballadoras e así tamén facilitar que haxa unha mellor habitabilidade e convivencia. Así que, moitos desafíos de futuro, pero é certo que non se pode mirar cara adiante sin contar connosco as mulleres. Así que eu hoxe aquí, ademais de falar de sustentabilidade, de que os dereitos das traballadores e dos traballadores de mar teñen que estar entre as prioridades da toma de decisións, particularmente quería unha vez máis falar das mulleres, do que aportan, dos seus dereitos e das súas loitas e poñerme do seu lado. Me comentaban que esta mañán o ministro José Luís Escrivá dixo que para o próximo ano, que está aí, a nada, non? Pasado mañán é o ano 22, teremos boas noticias, eu espero que así sexa. Comentaba que as persoas autónomas pasarán a cotizar polas súas cotizacións reais e que se vai a negociar para que o réximen do mar encaixe nese modelo. Ten que encaixar nese modelo. Tamén que xa están a traballar como agentes sociais revisando o modelo de profesións con especial penosidade e é fundamental que isto se faga particularmente no mundo do mar e eu espero e demando que se teñan en conta reclamacións sobre os coeficientes reductores. O digo con toda claridade. Acabo con, en este caso, porque eu tamén respeto, valoro moitísimo o traballo dos homes do mar, faltaría máis que non o fixera, cousa distinta que como eles sempre tiveron máis dereitos, pois me centre máis en demandar os das mulleres, pero eu tamén respeto moito, valoro moitísimo e aplaudo moito o traballo dos homes do mar, que é fundamental e imprescindible, así que nesta ocasión vou a usar unha frase non de unha muller, sino dun home, de Jacques Cousteau, e o neto de Jacques Cousteau, que decía que hai que conectar de forma máis intelixente co mar para garantir a supervivencia humana. E esta frase me parece que é absolutamente maravillosa porque é certo. Non haberá vida para ninguén se non temos moi en conta a sustentabilidade do mar, todo o que aporta e se non valorizamos cada día máis a xente que traballa no mar, dende a ciencia, a investigación, ata cada un dos traballos de extracción, de comercialización, de conserva, de extracción, todos os traballos.
Por último, simplemente decir que esta provincia e esta Galicia nosa, pero esta provincia moi particular, lle debe moitísimo ás persoas que traballaron no mar. Somos o que esas persoas ao longo da historia fixeron, tanto para custodiar o mar, para construir riqueza, empresas, actividade económica e crear emprego. Non solamente basta con que agradezamos, non, o traballo realizado, senón que hai que poñer en riba da mesa todas as demandas xustas que ten a xente do mar, mulleres e homes e mulleres. E foros como estes permiten, non, que se poida debatir, se podan poñer en riba das mesas todas as cuestións que se demandan e que tamén os responsables e as responsables políticas con competencias poidan respostar a esas demandas. Así que, de novo, Eduardo, miles de gracias. Fátima, miles de gracias. Eu creo que este Foro Mar podería ser en calquer concello, pero ningún como en Cambados, e tamén o teño que dicir. Así que moitas gracias a todas e a todos. Temos que aproveitar os fondos europeos Next Generation para que cheguen á economía do mar e particularmente as persoas autónomas do sector do mar. E esas demandas tamén as temos que facer chegar ás comunidades autónomas e ao goberno do Estado. Eses fondos non soamente poden chegar ás grandes empresas, tamén teñen que chegar ás pequenas e medianas e aos autónomos e autónomas, entre outras cousas, porque así é a economía en este país. Máis do 80% son pymes e o peso das autónomas e dos autónomos é moi importante. Así que tamén hai que reclamar, e eu me sumo, Eduardo, a esa reclamación de que os fondos Next Generation cheguen aos autónomos e autónomas, as pymes do sector de mar. E nada máis, moitas gracias por creer que eu podía estar aquí. Bueno, pois xa, sin movernos, vai a comenzar a seguinte mesa. Vamos con un pouquiño de retraso, vamos ir rápidos, vale? Tú te quedas, Saúl.